A Pobra do Caramiñal quere que este Nadal a vila volva a lucir coas mellores galas e para iso ven de presentar a sexta edición do concurso de embelecemento de balcóns e fachadas, unha iniciativa coa que se busca implicar a veciñanza na ambientación destas festas. O obxectivo do certame é fomentar a participación cidadá e contribuir á mellora estética das rúas, pero tamén a crear comunidade. Durante a presentación, a concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo, destacou o éxito das edicións anteriores, especialmente nas parroquias rurais. Esta é unha actividade, un concurso que xa está moi arraigado no que pode ser na nosa vila, pois temos unha media de participación bastante alta, dependendo do ano, pode rondar entre os 25 ou máis das 35 casas participantes. O concurso está aberto a calquera persoa ou entidade cun balcón, venta ou fachada visible dende a vía pública. Cada vivenda poderá inscribirse unha única vez e as solicitudes poden presentarse ata o 3 de decembro no correo da Concellería de Promoción Económica ou por teléfono. Unha vez confirmadas as inscricións, as decoracións deberán estar listas como máximo o 9 de decembro e manterse ata o 6 de xaneiro. As persoas participantes deberán enviar un mínimo de 4 fotografías da súa proposta, que serán avaliadas polo propio xurado. Neste concurso poderán participar calquera persoa ou entidade propietaria dunha vivenda situada no termo municipal da Pobra do Caramiñal. Para facer a solicitude de inscripción hai que enviar un correo electrónico a promocioneconomicapobra@gmail.com ou tamén se pode chamar ao 981 843 280 coa extensión 2035. Nelas deberase dar o nome e o documento de identidade da persoa participante, así como o enderezo da vivenda e a parroquia da mesma. Os criterios de valoración inclúen a orixinalidade, a creatividade, a calidade ornamental, a armonía do conxunto e tamén a iluminación. Todo iso respetando sempre a seguridade e a libre circulación polas vías públicas. O Concello outorgará un primeiro premio consistente nun vale de compra de 600 euros en Carabiñas. E logo establecemos tamén como período comprendido entre ata o día 6 de xaneiro para que estas vivendas estean decoradas. E como ben dixo Amparo, os premios van ser consistentes en Carabiñas que se van poder trocar no noso comercio local ata o día 31 de decembro deste ano. Ademais, haberá 5 segundos premios, un por parroquia, valorados en 300 euros. Así mesmo, a concelleira non quixo rematar sen facer un chamamento á veciñanza para que se animase a participar nesta actividade navideña e de comunidade. Pois quero animar a toda a veciñanza a participar, porque si estamos observando de que a participación é moito máis alta nas parroquias do rural que aquí no propio centro da vila, entonces decirlle a todos os veciños do centro da vila pois que tamén se animen, non, ao que é ornamentar e de nadar as súas casas para que así podamos ter unha vila moito máis fermosa xa do que é. Un concurso que xa se converteu nunha tradición e que cada ano atrae a máis participantes e visitantes que aproveitan para percorrer as diferentes decoracións polo municipio.